No verán énchese de xente, no inverno están os de sempre. As súas praias e acantilados son famosos no mundo enteiro e por España coñéceselle como un dos povos máis máxicos de Galicia. Contigo no teu concello, no Vicedo. Que ten de bonito o Vicedo que todo o mundo quere vir? Ten moitas cousas, ten as playas, ten rutas de senderismo, tes un montón de sitios para pasear ou para... tes o que queiras. Pero sodes poucos aquí. Sí, somos 1000 e pico de habitantes, entonces, bueno. Non aumenta, hai pouca natalidade. Como é manter un negocio nun pobo de menos de 2000 habitantes? No verán a xente, pero de inverno é super tranquila, demais. Pero no inverno estades mellor, non? Que estades así os de sempre, xa está. Estamos, pero... Non, donde hai juventud todo é mellor. Pero non hai moito traballo. E os do Vicedo que carácter tedes? Temos un carácter alegre, non ves que somos alegres. Aquí conocémonos todos, somos unha familia. Aquí é un pueblo divertido. Pero non o digáis moi alto, para que non veñan moitos máis, xa viñeron a bondo. E para comer? É para comer de todo. Vas o marisco, o peixe que é da ría. Que se pesca aquí no Vicedo? Todo tipo de marisco, desde centolo hasta bogavante, e, bueno, todo é de peixe igual tamén, de peixe de baixura, todo. Sargos, merluzas, rebalizas, da mellor calidade. Este é a praia de Caolín. Sí, houve aquí unha fábrica de caolín, de polvo de caolín. E Caolín, que era o Caolín? Un mineral? Sí, é un polvo que se utiliza para loza, para cerámicas, para cousas así. É unha das máis bonitas, non é das máis grandes, pero sí é das máis bonitas ou a máis bonita. Destaca a area. Sí, a área é moi blanca. E a auga tamén é... Tamén está transparente total, sí, dese fondo do mar a través dela. Casi parece isto o Caribe. Sí, casi. O Caribe do Norte. Estas paredes de pedra que se ven aquí foi outra fábrica que houve no Vicedo Vello tamén, que lle chamaban a fábrica de Salazón, que se conservaba o peixe con sal. Cal é a economía principal do Vicedo logo? Agora mesmo a economía principal do Vicedo pois casi que é o turismo. Quero dicir ben o nome deste seguinte sitio porque é dos máis importantes do Vicedo. Normalmente chamaselle Fuciño, pero vos non o coñecíades así. No, nunca falábamos do Fuciño do Porco, falábase Punta do Porco. Pero aquí veu un reportero aquí que veu e dixo que había unhas vistas impresionantes e po outro día xa non se entraba aquí. Isto é unha maravilla todo. E ademais isto dai unha vida, porque aquí veñen ingleses, franceses, alemáns, aquí ven de todo quanto hai. E a xente vai ao pueblo, consume no pueblo, po comercio, po hostelero, pa toda esa xente. Dende logo é unha maravilla o que tedes aquí, Claro, isto é unha maravilla, por naturaleza. E que tal se vive aquí? De maravilla. Eu sí. Aquí é un sitio espectacular. E iríaste daqui do Vicedo? Nunca, jamais, nunca me iría daqui.